se volvemos a dar un pasiño máis hacia a xustiza e sobre todo contando algo que non debeu pasar nunca, non? O Instituto de Estudos Miñoráns foi un empeño de varios dos membros del de honrar a eses nove homes, a eses nove mariñeiros, casi todos, que mataron o 16 de outubro do 36 na volta dos nove. As verbas deste María sabe ben que andamos sempre dándolle voltas á cabeza para intentar fomentar a memoria o mellor posible. Non? Cada un destos capítulos, a partir de dentro de sete días, teredes en redes sociais un capítulo novo. Ser capaces de recordar é moi importante para nós como a povo, por iso é tan importante que existan nas deputacións, existan nos concellos, existan na administración, departamentos de memoria histórica que se encarguen de recuperar todas estas historias e poder contalas. A única forma de manter o noso, a nosa historia, igual que a nosa cultura ou a nosa lingua, é que a transmitamos, que a xente que ven detrás a coñeza. E con este novo traballo queremos divulgala e deixar patente unha vez máis o compromiso que ten a Deputación de Pontevedra coa memoria. Polo mar abaixo fun pase niño buscando camiño que levo Muchas gracias.